Ahora sí, que parecía que non iba. Que tal, como estades? Bueno, benvidos a este Enxowich, Enxogo na rede, o Twitch do Enxogo. Xa sabedes que neste Twitch da CRTVG faise moito reto, digo cho eu, moito apuntamento lusófono, pero bueno, os de deportes tamén queremos estar aquí, así que a nosa idea foi montar un Twitch do Enxogo e imos estar durante todos os domingos toda a temporada alrededor desta hora, das 10 menos cuarto máis ou menos da noite, facendo pois entrevistas máis distendidas a diferentes convidados, xa sabedes, falando un pouco pois do deporte. Non teñen por que ser tan só deportistas, Ollo, podemos falar tamén pois con xente relacionada ao mundo do deporte ou amantes do deporte ou xente do mundo da televisión que lle gusta tamén o deporte, que digamos nós, pois mira, alguén que está na tele moito e que lle gusta o Depor, o Celta ou as traíñas ou o que sexa, pois traémolo tamén aquí á retransmisión do Enxowich, este Enxowich número 1, que ademais hoxe ten unha convidada de excepción, unha deportista de elite, unha persoa que leva moitísimos anos pois sendo abandeirado do fútbol feminino. Pero antes quería contarvos como vai estar estruturado este programa, porque a idea é que sexan 45 minutos de entrevista coa personaxe, neste caso, co personaxe do día, e despois entraremos na emisión do Enxogo para comentar a primeira, a segunda e a terceira federación. Xa sabedes que non temos dereitos da primeira e da segunda división e tampouco temos os da primeira federación. Quero que quede isto ben claro, porque despois hai moita xente que me vai estar preguntando non, é que non botades as imaxes do Depor, do Celta B ou do Racing de Ferrol. Non podemos botalas, podedelas ver na tele, as do Depor, Celta e Racing de Ferrol, e aquí no Twitch imos ver imaxes e imos ir comentando un pouco até que chegue a segunda federación e a terceira federación, da que sí que veremos as imaxes, porque desde sí que temos os dereitos. Así que, sen máis dilación, señoras e señores, sí que está raro Ibai, está rarismo Ibai. Está rarismo, pero bueno, intentará facer igual ou mellor que el. Señoras e señores, sen máis dilación, a primeira convidada do Enxowich desta temporada 21-22. Unha persoa que leva toda a vida na elite. A mellor xogadora da historia do fútbol galego non é outra que Vero Boquete. Vamos a recibir cun fortísimo aplauso a Vero Boquete. Vero, que grande eres! Hola! Que tal, como estás? Ben, moi ben. Graciñas por terme aquí con vos. Un placer estar neste... Exacto. No, ti estiveches loitando por balóns de ouro, pero a realidade é que como isto na vida. O sea, na vida vas ter... Eu isto se poño no currículum a partir de agora. Na túa web podes poñer, mira, sí, a primeira vez estou no primeiro Enxowich, bueno, que estás en Milán, non? Estou en Milán, aquí estamos, sí, xa que a temporada empezada e, bueno, dándolle duro. Que tal, como che vai? Pois por lo da hora, ben, 2 partidos, 2 victorias, tivemos aí un pouquiño máis de problema ca ronda Champions, tocou un rival duro, rival alemán, e, bueno, pois nese sentido un pouquiño peor, pero xa centrados aquí en Italia e a ver se podemos levantar un título este ano. Porque, polo que entendo, a Serie A femenina non ten 12 equipos, 3 descenden, que son moitísimos, descenden moitísimos, 2 xogan Champions, a vosa aspiración, además, son todo equipos de nivel, non pensedes que é como, pois, que sei, está o Xuventud Aguiño, no que empezaba a existir, non, o sea, son todo equipazos, rollo Juve, Inter, o sea, todos fixeron un equipo femenino, estánlle dando un subidón á Serie A femenina espectacular. Sí, a verdade é que nos últimos anos creceu moito. Este proceso tamén estáse vivindo en España e aquí en Italia pois é un pouquiño mismo. No momento que os clubes grandes pois se meten e realmente hai un compromiso, pois crece rápido. A Liga Italiana está crecendo moito e, bueno, aquí os tifosi son moito de fútbol, así que eso tamén se sinte. Hai moito tifosi tamén no fútbol feminino? O sea, vai moita xente animarvos ou ainda vai pouco a pouco, paulatinamente? Vai pouco a pouco, pero o problema é que aquí co do COVID parouse tamén un pouco. Teño cada pregunta tamén, verdad? Exacto, o ano pasado o primeiro partido que xogamos con xente foi a final da Copa, non? A verdade é que estaba sendo unha pena por eso, porque realmente todo o que escoitei e que o ambiente era bo, que cada vez tiñamos máis, sobre todo aquí no Milan, que hai moitos tifosis da curva sur que tamén veñen os nosos partidos,
pero eu aínda non o puden disfrutar moito, así O sea, que... que estás como medio gas aí, non? Podemos decir, Exacto, estamos a medio gas. un pouco É a medio un gas. sí, pero no. Un sí, pero non, un casi, é coitos interruptos total. Exacto, exacto. Bueno, 2 partidos, 2 vitorias. No primeiro partido marcaches asistencia, por certo, que a min moi estilo Valerón, hai que decilo. O sea, eses pases que das aí, sabes, que moi ben, gustoume moito. Non sei, como te sintes ti neste último 75 minutos, non? Sí, 75 minutos. Este foi un partido complicado, porque a Sampdoria no seu campo é un campo pequeniño, tiñamos a oportunidade de xogar no estadio grande, pero aquí aínda aguanta a cultura esta de fútbol de calcio de antes, e non querían xogar contra o Milan en campo grande, querían que xogásemos onde adestran normalmente, bueno, foi un pouquiño encerrona os últimos minutos. Era de defender un pouquiño o resultado, pero bueno, os 3 puntos viñeron para Milán, era o importante, e agora pensar no seguinte que é a Lazio. Moi ben, bueno, pois temos diferentes xogos para facer contigo, Verónica Boquete, nada en Santiago de Compostela nun ano 87, no ano 87, dorsal que leva no Milan, e o primeiro é stalkearche o Instagram. Así que vamos a stalkearlle o Instagram, a ver, o que señoras e señores, cuidado, atención, o que pode salir de aí. Atención ao que pode salir de aí. Vou non poñer así, así. Vamos, aí temos o Instagram de Vero Boquete. A ver, Verónica. Bueno, unha cousa, vouche dicir unha cousa. Están guapísimas as camisetas, O sea, as camisetas son, sí, a verdade é que... Son chulas, Sí. Moi chulas, son unha moi pasada, chulas. Esta tamén me mola moito, a negra. Esta negra que fanla sin, si vedes, non ten o escudo. O escudo vai no negro, pero é un modelo novo que sacou agora Puma e é bonita, sí. Sí, eso sí, a publicidade en grande, A publicidade que se vexe que están grandes, e o escudo non, pero... Os que pagan teñen que salir. Aí está, apela. Despois, sorprendentemente, dalgo hai que comer, aí está. Ese é o señor en xogo, que será alguén que coñecedes que é moi especial, vale? É unha persoa que está aí tras das cámaras e gustalle moito meterse comigo, sobre todo. Ten especial predilección por meterse comigo, non sei por qué. Despois, atención aos seus 34 anos, señoras e señores, fixádevos, vaya rallador de queixo de arzú. O sea, hasta o queixo de arzú que é mantecoso se pode rallar neses abdominais. O sea, é unha pasada, O sea, estás, vamos... Como se tiveras 24, graciñas. Hai que cuidarse. Eu levo moitos anos cuidándome, entonces agora hai que manterse. Sí, claro. Faise máis difícil conforme pasan os anos. Bueno, faise difícil se non tes o hábito. Evidentemente, se eu chegase agora aos 4 anos sin haberme cuidado nada, sería difícil. Pero xa son moitos anos de comer correctamente, de ter uns hábitos saludables e ao final, pois, bueno, manteste e tamén se quere manter ben o máximo posible. Sí, maravilloso. Estaba repasando por aquí, dinos o señor en xogo que hai unha boa pregunta no chat para ti, así que cando queira, señor en xogo, pódela soltar. Pregunta do chat, Vero, cal crees que é a mellor liga feminina actualmente? Dirías que nos Estados Unidos están as mellores xogadoras? Pois creo que hai algunhas das mellores xogadoras, sobre todo as americanas, pero nos últimos anos hai ligas europeas que están traendo a todas as xogadoras de máximo nivel. O millor non son ligas tan competitivas porque hai moita diferencia entre os equipos, pero tanto Francia como Inglaterra, como tamén pouco a pouco España, están atraendo a moitas xogadoras de nivel. Así que penso que o nivel máis alto que podemos ver é a Champions femenina e unha Eurocopa tamén, non? Que aí despois a todas as xogadoras europeas. Despois o Mundial ou as Olimpiadas xa é máis difícil porque hai moitos países europeos que non chegan a clasificarse, pero que teñen xogadoras de moitísimo nivel. Xa. Eso sí que é máis complicado, é que diste. Bueno, botándolle un pouco máis vistazo ao teu Instagram, vexo que tes aquí unha foto co máis grande, o sea, con Don Paolo, o sea, por favor, o sea, Vero Boquete ao lado de Don Paolo e Vero Boquete, vaya dúas institucións, pero
Pero que é isto? Eu renovei solo por ter a foto con Maldini. Pola foto con Eu teño que Paolo renovar Maldini. polo menos, claro, sí. A O verdade é sea, que eu, antes que falábamos do número, sí. cando a primeira vez que firmei polo Milan, o 3 de Maldini estaba libre. Eu decía, joder, pois, non podo coller o 3, Sí. e digo, pero onde vou eu co 3? Extremo, media punta, dianteiro, un 3, un 3. Da igual, no, pero polo tema de Maldini, pero digo, no. E a verdade é que, bueno, despois, as primeiras veces que o ves, eu digo, Maldini ten un aura especial. E El, ali, cando entra, cando guau, chega, é outra cousa. E, bueno, telo tamén cerca aquí no clube, que con nos pois tamén ten moito trato, é un lujo, é un lujo. quero dicir, está moi involucrado no club, non? Polo que parece, os que seguimos o fútbol internacional mínimamente, é un home que parece que está moi metido, non? Na dinámica do Milan. Sí, de feito, bueno, os tres que están na foto, Iván Gazidis e o CEO, o director general, a Sara, que é o que estaba ao lado de Paolo Maldini, é o director deportivo, e Maldini é man dereita dos dous deles, non? É un pouco tamén un enlace o millor máis personal e máis directo tamén cos xogadores, pero bueno, é a representación do clube en todos os partidos, tanto na casa Que como guai. fora, sí, está totalmente dentro do clube. Oiches, sácache unhas cuantas cabezas, mirando así. Vaya viga, Sí, O sea, é alto. Pero eh, está así, eu penso que ten máis figurín agora que cando xogaba. ti crees? Notase que, sí. Bueno, cando xogaba tamén, Sí, sí, sí. pero ver impresiona cando ves xogadores xa retirados, hai moitos xogadores que o mellor Que se pois manter a abandonan, forma. digo claramente, que Exacto, se que abandonan, sí, sí. claro, disfrutan un Sí, pouquiño máis da vida, porque durante os anos de carreira o mellor non claro. teñen tanto disfrute, pero ele está perfecto, un figurín. No, a verdade é que é o que se velle ve. Sabes o que me pasa a mí mirando cando vin na foto? Porque eu estaba acostumado a velo na Champions ou velo se vía algún partido da Serie A ou incluso velo nos videoxogos, no FIFA ou no Pro, e velo sempre co pelo longo, no? Porque tiña esas greñas, esas melenas tal, e agora velo así, e creo que lle queda mellor, muller? Eu creo que está máis guapo o rapaz, así, O sea, eu Sí, vexo como que o trataron ben os anos. sí, trátano ben. É Mm. un home atractivo, por eso digo Sí, tamén que ten un aura, que sí. o ves, eu cada vez que o ves, digo, joder, pois como viste, como tal, como chega, Moi que parece que italiano ven do tamén, no? gimnasio. Sí, tamén, Sí. ten o estilo italiano que Mm. tamén lle axuda, claro. Porque Cannavaro tamén é así un pouco ollos azuis, inda que está medio calvo, perdido, como vou quedar eu, é un tío que tamén o ves e dis ti, Dios, é que ten estilo italiano, vai andando por aí e dis, é italiano, sabes? Esta xente é Sí, italiano, este ten que ser xa se italiano, ve, sí. vese Xa de se lle ve, lexos, xa se lle ve, sí, sí. este é italiano. Di o señor en xogo, quen ten máis abdominais, Vero Boquete ou Paolo Maldini? Cuidado, Eso estaría ben sabelo, estaría descubrirlo, ben pero sabelo, eu Eu os creo, de Maldini non os vin. Eu creo que agora mesmo terás ti máis abdominais, non que el. O sea, por moito que adestre, non vai adestrar ao nivel que adestras ti, digo eu. Home, Bueno, non sei. Maldini pode sorprender a calquera, Bueno, non o sí, sei, tamén tes non o sei. razón, tamén tes razón. Non vamos falar mal dele aquí, a ver se nos vai estar vendo al eliminar. Exacto. Vamos seguir por aquí un pouquiño. Vamos a ver. Mira, isto sorprendeume moito. Verónica Boquete. Vamos a ver. Gustarme moito as caneleiras, pero teñen un problema. O sea, como levas a túa familia nun sitio no que só reciben patadas? Verónica, por favor, Verdad? que Oye, intúo que son teus pais, non é túa avó, intúo, non o sei, sí. Intúo ben, Sí. pois, pero é que Intúes ben, intúes ben. teños que doer a cabeza cada vez que xogas, muller, porque é que non Bueno, sei. que se o ves por ese lado, sí, pero tamén podes ver que o mellor pois me protegen un pouco. Bueno, vale, Vamos vale. buscarlle a outra parte. Depois tamén porque cando as canilleiras é prácticamente o último que metes antes de sair ao campo. Eu, por exemplo, non faço cando vado a far o calentamento non vou cas espinilleras. Entonces, cando volves, xa metes a camiseta, metes as espinilleras, bueno, pois é como o último que ves, o último
pouco a idea, non, de que sales o campo. Bueno, aí están, Aí protésenme un están. pouco. Aí están. Gustoume moito que xa vexo que te estás metendo moito en dinámica italiana porque dixeches non fazzo, sabes? Así como saleuche en italiano, só che faltou facer o Amar, arbi, amar. faccio, ma que cosa, sabes? Saleuche moi italiano, sí, sí. Que é Sabes que moito, pasa? non? Que eu estou todo o tempo falando italiano, entonces despois moitas veces faiseme Sí, difícil sí, o claro. cambiar todo o tempo. Chamas a teus pais, manalla, madonna, ma Mane... que cosa, no? Ma que dice? Ma que dice? Veña, dalle, señor Inxou, que hai unha pregunta para Vero Boquete. A ver, vamos alá, dalle cando queires. Vero, despois de recorrer medio mundo e xogar en tantas ligas diferentes, volverás á Liga Española. Por fin, chan, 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 Chun, a chun, pregunta chun, do chun, millón. chun, chun. Gustaríame volver poder rematar a miña carreira en España, eso seguro. Estuve en cerca o ano pasado, estuve en cerca este ano, ao final estou en Milán porque pois tamén era o que máis me motivaba estar aquí. Si pudese escoller, escollería volver e poder acabar os últimos anos xogando en España. Pero non o sei, non o sei. Teremos que esperar a final de temporada para ver si sí ou si non. Cerca de Santiago ou lonxe de Santiago? Bueno, cerca de Santiago é difícil. Xa, bueno, é un pouco complicado. É un pouco Sí, a día complicado. de hoxe, Sobre todo bueno, sobre todo sobre todo co descenso do Depor feminino, que por certo gañou hoxe, gañou sí, 2-1, vino, sí, é un golazo, 2-1. está no Twitter do Enxogo, despois vou intentar poñer, pero un golazo marcou o non sei que xogadora foi do Depor feminino, pero foi unha barbaridade. Espera, que creo que o teño por aquí. Deixame mirar. María Ruiz no 23, un golazo que alucinas. Despois poño cando acabemos co teu Instagram. Mira, acabamos de mandar aquí o señor Enxogo, así que vamos a intentar compartir por aquí. Espera, a ver se vai. Pero foi un trallazo dos vos, A ver, vamos deixar de compartir pantalla, compartir este golazo. Mira para aquí. Xa verás, Aí está, mira. Mira desde onde lle pega, Ves un pouco, vale ver un pouco mal, pero mira. Mira. Pimba! De falta. Toma! Que te parece, Que golazo. Pasada, Golazo, sí. Golazo. Sí, é un golazo. E aí está, era un empate, porque ademais era contra o filial do Barça. Así que moi guai, sí, moi ben. Fixeron ben. Bueno, empezan ben. Empezan ben. Estar aí Sí, a segunda, o ascenso non vai ser fácil porque é unha competición difícil, así que a ver si empezar ben xa sempre axuda, así que a ver como vai este ano. A ver como vai o conto, ese ano que ven, pois non sei, fanche unha oferta, demais, eu que sei. A ver. Intentan traerte esas cousiñas, non sei. Ahora vamos a ver, porque isto se ve así, deixeme un minuto, pimba. Isto, claro, ten as súas complicacións, ti pensas que non, pero claro, como é a primeira vez, entendes que, claro, como é a primeira vez, ten as súas... Eu estou aquí para eso, para ver todas as probas. Sí, cousas do directo, aí está, ahora sí. Vale, moi ben, vamos continuar co Instagram de Vero Boquete. Hai un vídeo que me encantou do teu Instagram que dixen, este vídeo teño que poñer yo, por favor. A ver. Bueno, por suposto, a foto do Vero Boquete de San Lázaro. Sabes que nos costou un pouco aos comentaristas deportivos ao principio de decir de San Lázaro. Sí, ao principio, pero agora eu teño super asumido, sabes? O sea, agora teño como digo, sí, o Vero Boquete. Sempre que o compo xoga na casa, cheganme todas as notificacións, porque, claro, a xente no estadio Vero Boquete, táganme en todas, entonces chégame sempre. O sea, podes dicir, ou podemos afirmar que cando Compos xoga na casa, pétaselle o Twitter e o Instagram a Vero Boquete? É certo, pétaselle o Twitter a Vero Boquete. Ostra, increíble, increíble. Sí, señorita, moi ben. A ver, que estaba buscando aquí. Este vídeo é unha maravilla, o sea, atención, comendo, atención, atención, mira, non sei que é o que comes. É un verme. É un verme, pero o peor de todo é que di, no, tá bo. Sí, tá bo. Que vai estar bo, Verónica, non mintas, home, que vai estar bo.
un chuletón, un pulpo ou algo, pero un verme. Eu en China provei no todo. Provei todo o que había para probar, provei, no? E este era así, porque era un pouco así, un pouco gordo, eu decía, aquí, si, eu cando vía salir, isto ten aí moita chicha, vai ser así unha cousa un pouquiño... Entonces, bueno, dicen, veña, va, probámolo. E non estaba tan mal. É todo proteína, eso, No, sí, xa vin que algo puxetes aquí, non? En plan, proteína, tal, por músculos, sí, pero só quero que vexades a cara como se lle está gustando. Non che está gustando, tía. Tía, é verdad, non che está gustando, podes recoñecelo. Sí, quedou... Sí. No, despois. Quedou moi bonito. Eu tiña medo de... Eu non sabía... Ti sabes cando vas a comer unha cousa que non sabes, porque aí non sabes o que vas a encontrar, non sabes como vai ser o sabor, non sabes se vai parecer a algo que probaches antes ou non. Entón, aí foi... A primeira cara é de medo, de decir, a ver que estou metendo na boca. E despois de, bueno, non está tan mal, bueno, vamos a sobrevivir. O sea, máis ben non é que estivese bo, sino que foi un... Non está tan mal como podía estar. Exacto. Librei. Porque se teño que coller a ir ao baño, xusto, quedarías un pouco mal aí. Sí. No, aí, bueno, era mellor do que esperaba, así que vamos de nota positiva. Estivo ben, facendo patria aí cada cervexa, moi ben. Agora, había outra cousiña que che quería comentar. Mira. Isto tamén me encantou. Isto encantoume. O sea, espera. É que é peor se o ves desde o final. Se o ves desde o final é moitísimo peor. O sea, por favor. Que desastre. Mira. A mesma foto. One day at home with family and friends. Octopus and ready for the World Cup. Canada 2015, tal. Eu digo, moi ben. Ver Boquete, maravilloso. Tomou a súa cunca de viño tinto, tomou a súa ración de polo, todo maravilloso, tal. Pero claro, despois chegou o Día da Patria, chegou o Día de Galicia, e ver o Boquete no seu Instagram non tiña que foto poñer, e dixo, pois mira, poño a mesma, feliz Día de Galicia, orgulloso. A máis Galí, pero vamos a ver, eu non estaba, de que ano é? Porque o mellor, na casa non estaba, o Día da Patria. 2017. Claro, entón, o Día da Patria, o máis galego que eu tiña donde estuvese, era a foto dese pulpo, o que botaba de menos. Pero vamos a ver, ti nunca subiches, eu que sei, nunca fuches a Guieira, á praia, nunca fuches ao Pico Sacro, eu que sei, non tes fotos diante da catedral, miña filla, que eres de Santiago de Compostela, o sea, a ver, o sea, algo... E fotos hainas, home, fotos hainas. O que pasa é que che deu vagancia buscala no iPhone, seguro. Claro, é que no móvil eu teño unha carpetiña de Galicia. Aí teño algunhas fotos así que me gustan máis. Entón, moi bueno. Seguramente non me recordaba que tiña estas... Ai, que tía, de verdad. Vou facer aí un cambio agora. Que tía, en serio. Bueno, este é boísimo, creo que é este. É este, ou é un que hai aquí máis abaixo. No que faz de cámara... Este. Pero Boquete, menos mal que se dedica ao fútbol. O sea, menos mal que é futbolista e que se lle dá de maravilla porque é boísima, porque se se dedicase ao audiovisual non traballaría, vamos, mirade para aquí. Mirade como leva a cámara. Go. Madre de Dios. I'm with you. Nice. Yes, I got it. Sí, lo tengo, sí, vamos. Oye, pero escoita, que non era tan fácil como se ve aí. A cámara esa vas toda encastrada aquí, tens que ir mirando, pesa bastante. Pero bueno, fixen o que puden. Por eso teñen moito mérito as cámaras, que moitas veces botan horas e horas con iso ás costas que eu digo, mima, van deixar aí os cadrís, sabes, as costas. Bueno, sí. Eu cando gravo algunha cousa, a min sorpréndeme, sobre todo cando teñen que, o mellor, seguirte, din, bueno, ahora encárasme así e ti vai facendo cousas que eu vou te seguindo. Eles van correndo hacia atrás, eu vou contra eles, ao final eso non é fácil. No, pero eles caer solo, sí. Home, claro, de botarse cara atrás, eso, vamos, clasicazo. A teñen, foto. Ver o Boquete a cámara. Moi ben. Sí. Eu creo que estás para a listaxe de contratación da CRTVG, Eu creo que poderías entrar na listaxe de operadores de cámara, Bueno, aquí temos, supoño que un dos días máis felices da túa vida futbolísticamente falando.
Intú ou non? Sin duda, sí, Cando sin gañache duda. a Champions, Sí, ganar a Champions era o gran soño da miña carreira. Levaba anos intentando, bueno, moitos dos pasos que fun dando na miña carreira eran un pouco buscando poder estar en equipos ou competir por poder estar en finales e ganala. Bueno, foi día especial. que guai, como mola. Vendo por aquí... bueno, claro, ti estiveches no PSG, e o PSG obviamente está moi de moda por todo o que pasou no verán, co mercado de fichaxes e demais non sei que. Dinos a verdade, hai moita pasta, verdade? O sea, quero dicir, ti ves no club en sí, tes que ver os cartos, quero dicir, vas polo estadio e ves os cartos caer así, ves fontes de cartos, non cataríes ou algo E sabes así. cando íbamos ao estadio antes, eu recordo cando era pequena que íbamos antes de que empezara o partido, collíamos o periódico e facíamos tiras e cortábamos para botalo, non? Cando entraban os Sí, xogadores ao claro. campo. Pois isto aí en París fanno cos billetes, fan así. É que ten que ser. Pensei, o sea, sorprendíchesme porque pensei que me ibas a decir xa está o estadio cheo desas cousas, xa cho preparan para cando chegas ao campo, sabes? Xa está. Bueno, que nos quedan 15 minutiños de entrevista segundo a escaleta, porque é así. Vamos facer o segundo xogo. Vale, despois de stalkearche un pouco o Instagram, bueno, vamos mostrar algunha foto tamén chula que hai antes de tal, que é esta, por favor. Por favor, O sea, que maravilla de foto esta, É que dá para moi... O sea, podería facer un Inshowich de 24 horas só co teu Instagram, sabes? Só co teu Instagram. Sí. A verdade é que agora que me estás metendo aí, teño que facer unha limpieza. Porque... Claro, é que sabes que pasa? A pregunta é, o Instagram lévalo ti ou lévancho? No, levo eu. Lévalo ti, pois que sepas que cos anos melloraches moitísimo, porque cando vas moitísimo, tirando... verdad? Sí. É que todo práctica. Sí, vas tirando para baixo e diste, a ver, o sea... Menos mal que isto que estás facendo ti non o fai todo o mundo. Mirarán un no, pouco, pero tampouco van chegar abaixo de todo. Eu fago só para toda a xente que non estea vendo e que despois cando pasen tamén pola televisión e tal, para que o vexen tamén, pero nada máis, non te preocupes. Preciosa esta camiseta do Bayern, de cando firmaches polo Bayern, preciosa, moi chula, moi retro, sabes? Moi, non sei. Sí, algo así. Bonita. Moi guai. Bueno, pois, unha vez que xa vimos o teu Instagram, vou deixar isto aquí. Vale, pois dalle, veña, mete a pregunta, señor Enxou, mentres eu vou colocando isto, e así vai respondendo ela. Vero, que opinas, unha cousa pois moi comentada, non? Que o Celta aínda non teña equipo de fútbol feminino. Pois non me parece moi ben, non? A verdade é que sempre pregúntame moito por isto, porque o Celta, ao final, pois é un dos poucos que quedan de clubes que estén en primeira ou en segunda que non teñan equipo femenino. E a día de hoxe, no 2021, eso xa non se entende. Sei que algunha das excusas que había que tiñan era de... o mellor pois que non había moito espacio polo tema da Madroa, agora xa está outra cidade deportiva, non? Por xogadoras en Galicia tampouco é. Entonces, bueno, eu espero que realmente pois haya un compromiso por parte do Celta e se estén buscando as solucións a isto, porque realmente, como digo, non se entende. Eu creo que tamén os aficionados do Celta tampouco entenden. Bueno, esperemos que solucionen canto antes. Sí, sobre todo porque ao ser un club tamén con moita tradición de canteira, non? Sería unha forma tamén boa de captar xogadoras para facer tamén unha estrutura de canteira forte, non? Sí, sin duda. O que me parece a min. Sí. Ao final, o problema un poquinho no caso do fútbol femenino que mellor non tes tantas xogadoras para iniciar tamén xa desde o primeiro día, pois cunha canteira, con diferentes categorías, pero hai que empezar. Bueno, ben sea por abaixo ou por arriba, para min, a miña mellor opción é sempre ter os referentes, ter un primeiro equipo do Celta e a partir de aí ir crecendo. Creo que, polo menos, o que eu sei por parte do clube é que sí que hai esa intención,
pero hasta día de hoxe a realidade é que non hai Celta feminino. Sí, estivo guai, non? Que no, temos a intención. Temos a Sí, intención. A sí, intención as temos. intencións suelen ser boas. A Eu intención non temos, conozco a a nadie que intención diga temos. que ten unha intención mala, pero ao final... sí. Madre mía, sí, a intención témola. Bueno, vamos xogar ao segundo xogo que che temos preparado, que este eu creo que vamos repetir máis veces. A parte o de stalkear Instagram tamén, porque dá moito xogo, pero o segundo que temos chámase Faime Olliños. Consiste en que ti, Vero Boquete, vayas por aí descubrindo de quen son estes ollos. Espera, non contestes aínda. No, de quen no, son no. estes ollos. Todas as persoas que van sair están contigo, O sea, a seguinte foto é con Vero Boquete, vale? O sea que se erras algún... Vale, vou non ampliar así un pouquiño para que se vexa ben. Aí está, vale. Vale. De quen son estes ollos, Verónica Boquete, por un punto? O 10 do Milan, Brahim Díaz. Moi ben, moi ben. Sí. É que ten uns ollos... moi característicos. Sí. Moi característicos. É fácil de saber que é el. Moi ben. Aí a tedes, mítica pose de futbolista, sinalándose un ao outro. É moi vos ese, Bueno, eu tamén non fago moito, non sou futbolista, así que... Vamos co seguinte, Faime Olliños do día. De quen son estes ollos? Marta Vieira. Estás de coña, en serio? O sea, sí. Sí, de verdad. Sí. Que ti, pois aí a tedes. Aí está. Que por certo, isto é cando estabas en Suecia, non? Pode ser? Sí, que pintas. Que pintiñas tiñan ser dúas, As dúas. Bueno, teño que decir que esta é unha foto un pouco desafortunada, Non penso que tiñamos estas pintas tan así, pero bueno, sí. No, pero, a ver, tamén hai que dicir que a camisola non axuda. Non é que sea a camisola máis bonita da historia do fútbol, sabes? É un pouco como a do Kepchu esta do Atleti de Bilbao, acordaste? Esta a min recórdame un pouquiño o McDonald's, non? É como así, no, é verdade, o sea, si foses currar ao McDonald's poderían dar o traxe do... Podían dar algo gratis. Sí, isto así, sí. Ostras, pois sí, Pero vou vos dicir unha cousa, mellorastes cos anos, Cos anos, porque, sí, porque estades aí... Esta tía ten que ser espectacular, non? Xogar ao seu lado. Sí, para min é a mellor xogadora da historia. A partir de agora virán outras, serán mellores ou non, ou terán máis visibilidade. Pero a verdade é que Marta marcaba diferencias. A min foi a xogadora que máis me impresionou, e poder entrenar e xogar con ela pois a diario foi un placer. Ten que ser unha pasada. Vamos co seguinte, Faime Olliños. Ajá! De quen son estes olliños, Vero Boquete? Esos son de Moncho. Home, aí está. O alquimista de Ponte Pedriña, aí o tedes. Ademais, nunhas conversas que se gravaron aquí, que gravou o compañeiro Manuel Anxo, sí, na televisión de Galicia, que estivestes... De que falaste? Eu vine, xa non me acordo, un pouco de todo, non? Imagino. Sí, un pouquiño de todo. Íbamos tocando varios temas. A verdade é que foi unha charla que se me fixo moi corta. Ademais, falámoslo despois afora de cámaras, que me gustaría ter máis tempo, vernos noutro momento. Ao final, Moncho tamén é un personaje moi interesante. Todos os que temos relación co deporte de máximo nivel, no meu caso tamén que teño en vistas o mellor despois ser adestradora, ele é un tío que sabe liderar a un grupo de traballo dunha maneira fantástica, así que, bueno, un placer estar aí con él. Non, cando se falaba aí que se fixo super viral. Debe ter xenio no vestuario, debe ter xenio... Sí, debe, sí. Ti cando sexas adestradora, que me encantaría que chegara a ser adestradora de elite, vas ter así xenio? Vas ser destas que digas ti... Home, eu xenio teño, entonces non o podo deixar na casa. Claro. Non o deixo agora, non penso que o vou poder deixar despois, pero bueno,
o xenio e o carácter tamén se vai modificando e tamén se vai controlando, non? E ao final, pois, bueno, penso que un pouco de xenio fai falta. Ten ben, non? Sí. Exacto, ben, un pouquiño de xenio ben. Vamos soltar unha preguntiña do chat que está preguntando por aí a xente e o señor Enxogo está me dicindo hai preguntas. Solta aí unha pregunta, señor Enxogo, mentre eu preparo outra cousa que lle quero mostrar aquí antes de despedila. Xa que é a primeira entrevista no Twitch, que che parecería que Fran... Oh, moi ben, Jorge Nieto, que ademais é veciño meu, moi ben. Que che parecería que Fran te levase a Arzúa para pregoeira da festa do queixo, que é o máis grande que hai na vida? O sea, non digas nada malo do queixo de Arzúa porque... No, é que non podo decir nada malo porque a min encanta o queixo de Arzúa. En serio? Pero que ademais iba moitas veces a feira ali a Arzúa a comprar o queixo porque a min encántame. Mándoche 700 kilos de queixo. A Milán, se queres, 700 kilos, Jorge Nieto, mira o que acabas de conseguir, Que ver o que te acaba de decir que lle encanta o queixo de Arzúa. Dios, que... Sí. Isto acaba de ser... Ti sabes que eu son arzuán do ano, verdad? Non sabía que era só... Pero bueno... Eu son arzuán do ano 2019, aínda vixente grazas á pandemia, Cuidado. E deronche o teu peso en queixo. E deron o meu peso en queixos, E subín a meu irmão tamén para que fora o peso dos dous, Foi así, home. Por favor. Ostras, que pasada, que descubrimento. O meu amor por ti acabase de multiplicar de maneira completamente exponencial. Digo en serio, E a última cousa que che quero ensinar, mentre falamos do queixo de Arzúa, non sei por qué, así Jorge Nieto fixo moi ben, a verdad. No, estivo moi ben, Jorge Nieto aí. Espera, que estou entrando aquí no meu Instagram porque che quero mostrar unha cousiña. Mira que chulo, xa verás. Vai che gustar, Que o sepas. Que che vai gustar. A ver con que me sales agora. Está moi guai. Mira, hai un rapaz que é ilustrador, que se chama Illustratector, el chamase Jorge, me parece, que me falou polo Instagram e que me dixo, por favor, Jorge Campos, móstralle isto a ver o boquete que va a estar con ela no Twitch dun xogo. Mira que ilustración máis chula fixo da Atlas da Galicia pequeniña, con ver o boquete aí vestindo a casaca da selección galega, da selección galega co brazalete de capitá, Aí o tes. Oye, pero ves, isto pásame moitas veces, porque isto é a primeira vez que o veso. Ves, por estar mencionada. E de feito, claro, pero hai veces que o millor, pois eso, si é un día pásase e despois, quedou aí, pero sí, moi chulo, Pois mira, díxome el, díxome, por favor, móstrallo, porque ao millor ela, de tantas mencións que tes, entendes? E dixo, probablemente non o vira ou tal, non sei que, pois é o tes, moi bonito. Sí. Agora escribireille. Sí, claro, tens que escribir, porque senón, despois de que te mostrar eu tamén non vas quedar ti tampouco mal. Claro, quedo mal, exacto. Sería un pouco, non sei. Bueno, Vero, que se nos está acabando o tempo, porque vai comezar o Enxogo, e imos comentar a primeira, a segunda e a terceira federación. Vacilar un pouco tamén aos compañeros do Enxogo, porque a verdade é que ti fuches moi guai, porque eu sei que cando che falou Luis Timiraos, que te chamou Luis, o gran Luis Timiraos, por outra parte, el máis grande, cando te chamou Luis Timiraos, sei que lle dixeches, pero así que vos modernizades, jeje. A mí non me pude facer máis gracias, sabes? Porque dixe que esta tía, que mala persona, sí, señor. No, bueno, cando me dixe, no, pero vai ser así en Twitch e tal, e cual, e digo, a ver, modernizades, sí, señor. Sí, pero como ves non está aquí Luis Timiraos, facendo isto. Hai que invitalo, No próximo ten que salir. No, é que a miña idea é que pasen todos por aquí. Eu quería que pasasen todos por aquí. Que che parece? A nova televisión. Eu creo que é unha idea fantástica. Porque ti imagina contando as súas historias de cando eles comezaban ou de cando retransmitían tal ou cual. Pode ser espectacular, Escoitalos a eles aquí contando... Historias de... Sí, a verdade que sí. E contando o teu mal tamén, cando conte, esa era malisma, non había que anar aguantar, de verdade, era unha cousa negra.
Bueno, Vero, que de verdade foi un placer terte aquí con nós con este primeiro Inshowich, eu pasei moi ben. Sei que falo moito, que teño moitísima incontinencia verbal e sobre todo é polos nervios, sabes, da primeira vez. Pero eu creo que estuvo guai, non sei que che pareceu a ti. Eu encantada. Pasouse o tempo de máis rapidiño, así que, bueno, fíxome gracia o tema do Instagram, agora vou facer aí unha limpia, o que saberás. Me encanta, vale, moi ben. Pois é o que tens que facer, muller, agora actualizarte, coller, repasar todo o vello, borrar, isto é como, sabes, cando deixas cunha parella que de repente empezan a borrar todas as fotos e tal, pois agora ti vas borrar as fotos nas que te ves mal, sabes, do teu pasado. Aí está. Bueno, vamos facer un resetear, unha porra antes de marchar. Cantos goles marcas este ano? Veña, anímate. Nas 3 competicións. Sí, todo, a full. Teño por aquí anotado que no Español chegaras a marcar 39, 39. Sí, pero no Español xogaba de punta, eran outros tempos. A verdade que bueno, agora facer goles non é cousa fácil. Pero vamos a decir que entre 10 e 15. Vale, moi ben, gústame, entre 10 e 15. Entre 10 e 15, para mí sería un nivel moi top. Vale, pois se Vero Boquete fai entre 10 e 15 goles, volve ao Twitch dun xogo. Veña, feito. E se non tamén. Eso é. Vero Boquete, de verdade, moitísimas grazas. Un placer enorme terte con nós no Enxogo, de verdade, estuvo moi guai. Moitas gracias. Un placer, graciñas. Veña, un bico enorme. Bicos, chao. Agora xa te podes desconectar, que eu teño que seguir con xogo, vale? Veña, adiós. Bueno, pois aí tedes a Vero Boquete, vai comezar agora en xogo. Que pasada falar con ela, que pasada, que craque, A verdade é que, mola un montón ver que a xente que sexa tan normal, sabes, tan... pois non sei, que se deixe levar, que lle guste tanto o vacile de uns cos outros, bueno, estivo guai, eu pasei no moi ben. Bueno, vai empezar o Enxogo, e imos comentar un pouco como vai o Enxogo, e escoitar como que é o que nos contan os compañeros desde o Plató 300, que están aquí moi pretiño de min, e queda, pois nada, empeza xusto a media, xa sabedes que gañou o Depor, que empatou o Celta B, o Racing de Ferrol conseguiu empatar o partido tamén 2-2, bueno, a ver que é o que pasa. Imos alá porque creo que vai empezar agora mesmo o xogo. Aí o temos. Vamos alá. Espero que me escoitedes ben, Non sei. Hola, que tal? Saúdos, boa noite. É domingo pola noite, estamos na G2, así que indubidablemente que iso significa que comeza o Enxogo para resumir toda a xornada futbolística da fin de semana, sen primeira división, pero con moitas cousas atraíntes. Temos categoría de prata, comezou a segunda federación, unha nova xornada tamén da primeira federación, arrancou o fútbol femenino, é dicir, xa temos case todo en marcha. Rocío Candal, moi boas. Boas noites, Óscar. Pois iso que cada vez hai máis cousas para ver e para analizar, isto é para volverse tolos. Sí, é para volverse tolos, pero ao final é o que nos gusta, entón nada, encantadísimos de que xa case comezara todo o fútbol e dispostos a falar del. Pois evidentemente que falaremos de toda esta xornada futbolística tamén con don Luis Timiraos. Que tal, Timi? Moi ben, Óscar. Moitos partidos biches esta finde, Moitos de todas as categorías, menos de primeira porque evidentemente non houbo, pero se chega a ver tamén. É unha ledicia poder disfrutar. Mira, o xefe de Twitch. Estaremos tamén con Timi e, por suposto, como sempre, con Xosé Luis Mosqueda. Que tal, Mosqui? Moi ben, boas noites. Pois o mesmo te digo, bueno, xa viñeches ensinándome cousas da xornada de segunda. Me subo ao autobús de ver partidos este fin de semana. Sí, é verdad que está Xoan Galán. Analizaremos polo miúdo con Mosqui tamén todo acontecido nesta fin de semana ligueira. Neste caso temos un invitado especial neste Enxogo, porque falaremos dentro dos minutiños, porque arranca unha nova temporada tamén na Radio Galega. Está connosco don Xoan Galán, que tal? Hola, Óscar, boas noites. Como estamos? Pois de maravilla, gozando da fin de semana futbolística, transmitindo a audiencia bons resultados, que gañou o Depor e empatou o Racing. Sí, tens que explicarnos despois un pouquiño as novidades e que as hai para esta temporada. Unha programación que xa empezamos o 14 de agosto, pero a partir de mañá xa nova programación dos deportivos da Galega
a partir das 3 da tarde con zona mixta. Pois estaremos atentísimos a todo o que nos conte Xoán Galán dentro dun anaquiño. Antes queremos suliñar un feito, bueno, pois quen sabe, co paso dos anos igual é histórico, porque desde as 10 menos cuarto da noite estamos emitindo na canle de Twitch da CRTVG, pois, digamos, o Twitch do Enxogo. Que mellor para facer iso que Fran Cañotas o vemos aí, e con que invitada tan especial para comezar. Está de estrea con Vero Boquete, xa vemos que está felicísimo, enseguida falaremos con él para que nos conte como foi, bueno, pois este primeiro Twitch, este experimento que comezamos hoxe, xa digo, a partir das 10 menos cuarto estaba vamos a entrar Cañotas con Vero Boquete, que, bueno, supoño que falarían de un montón de cosas, estamos a ver aí. Decía onte Timi na edición do sábado en Xogo que mellor que Cañotas para isto, non? Isto é indubidable. Sí, creo que é a persoa axeitada para levar isto a cabo. Bueno, pois a ver que nos conta o bo de Fran Cañotas, que, bueno, pois semella que recuperou a cordura, deixou de bailar, de cociñar, de cantar e volveu con nós. Non sei se estará contento de estar outra vez aquí con Xogo. Que tal, Fran? Que contas? Que tal? Como estás, Óscar Benito? Como estás? Pues, bueno, estou encantado. Estábamos ben ata hoxe, pero bueno, eu supoño que desde hoxe tamén. Que tal foi a estrea, Fran? A verdade que foi maravilloso, porque Vero Boquete dá un montón de show, entonces eu paseino de maravilla con ela, estuvemos contando un montón de cousas sobre Milán, sobre China, dixo cando estivo en China que comera de todo, vimos un vídeo dela comendo vermes, bueno, foi todo un espectáculo, de verdade, falar con ela. E a min, ademais, fai-me especial ilusión que ti, Óscar Benito, un home que renega un pouco das novas tecnoloxías, e Luis Timiraos tamén, pois que se digne a estar no Twitch tamén. O sea, isto é increíble. Ver a Óscar Benito no Twitch. Non renegamos, é que nos costa un pouco, entón por iso decimos, é que mellor que Fran Cañotas, e non nos podemos poñer aquí de repente Timi ou máis eu. Non seríamos creíbles. É que non seríamos creíbles, evidentemente. Ti sí, porque a ti se te ve ademais. Tes boa pinta para facelo, ademais, De todos os xeitos, sería igual era o primeiro programa deportivo que poñía a un histórico presentador a capitanear o Twitch, Bueno, hai xente por aí que se está adaptando moi ben a unhas idades incluso maiores que as nosas, que iso hai que recoñecelo. Pero neste caso, home, eu creo que é mellor que ti. Eu creo que a experiencia, non sei, do que levas ata agora, que empezaches ás 10 menos cuarto, vésete contento, maravilloso. Feliz, entón iso é o principal, porque iso é o que vas transmitir aos nosos espectadores. A verdade é que foi maravilloso, de verdade. Non podemos escoller mellor convidada, doulle as grazas dende aquí outra vez de novo, porque foi increíble contar con ela, interactuar co chat, que lle mandaron moitísimas preguntas, e precisamente, non pensedes que as preguntas do Enxogo que van deixar de existir, porque existe o Twitch. Non, as preguntas do Enxogo van seguir aí, e vamos ter preguntas para vos, para a casa, para que comentedes toda a actualidade futbolística, e imos falar do Lugo, do Dépor e da Segunda Federación. Por exemplo, do Lugo estamos preguntando, destacando máis ben o inicio de campeonato de Gerard Valentín, se pensades que é un xogador de outra categoría, se debería estar pois na primeira división, porque a verdade é que comezou moi ben a temporada. Con respecto ao Deportivo, é evidente. Ilusiona este proxecto de Borja Jiménez, ilusiona este novo Deportivo. De momento leva 2 vitorias, así que veremos ata onde pode chegar. E como non podía ser de outra maneira, comezou a Segunda Federación. A cal dos 6 equipos galegos, o cal credes que vai quedar con máis opcións de liga? É dicir, que vai quedar máis arriba. Cal credes que vai ser dos 6 equipos galegos da Segunda Federación o que mellor quede? Xa sabedes, podedes interactuar a través do Twitter, tamén do Twitch, porque estamos comentando toda a emisión do Enxogo aquí no Twitch. Bueno, imos falar tamén un pouco de como veñen arreglados os presentadores, de que presenza traen. Ademais, hoxe temos tamén o xefe da Radio Galega, Xoán Galán. O sea, pode estar moi interesante a emisión de Twitch, así que quedade con nós ou na tele ou no Twitch, xa o sabedes. Só unha pregunta, Fran, isto, que ademais da interactuación e todo isto se pode ver despois, non? Ainda que a xente non o vexa en directo. Exactamente, isto vai quedar colgado, vaise gravar a través de Twitch, e a idea é subilo tamén a canle de YouTube da Televisión de Galicia, así que non ides ter problema ningún para poder velo, para poder ver a entrevista a Vero Boquete, ou incluso ver pois como vamos falando dende a parte do Twitch do Enxogo tradicional, do Enxogo do Plató 300, que non pensedes que están moi longe, están aquí a 20 metros de min, non moito máis. Pois quedamos todos moitos máis tranquilos sabendo que a partir de mañá, cando xa estemos na casa despois de toda esta fin de semana de traballo, imos poder ver esa estrea do Twitch do Enxogo, bueno, no Twitch da CRTVG. Estamos encantados, Fran, de que estés connosco e que voces tanto, e sobre todo, bueno, pois con Vero e cos invitados que vayan chegando, bueno, pois a partir de agora. De todos os xeitos, hoxe antes de rematar, estaremos contigo outra vez.
Correcto, vémonos despois. Un biquiño para todos. Vicos, Fran. Aí está Fran Cañotas co Twitch do En Xogo, fenomenal. Porque a verdade é que a mí non se me ocorre ninguén mellor para un proxecto como este, que agardamos que sexa, sobre todo, do vosso agrado, que para iso o Twitch do Xogo. pues, Salindo na televisión de Galicia, señoras e señores, salindo no Xogo, o Twitch do Xogo. Galicia en goles que os tradicionais non estades moi conformes. Non é que non estemos tradicionais, está equivocado, non é que non está, que non nos vemos capacitados para meternos de cheo nese mundo, pero bueno, pouco a pouco, era como uno en Showwich. Xa me están faltando. Somos casi tan clásicos como a programación deportiva da Radio Galega, como Galicia en Goles, como porque si hai algo clásico nos medios de comunicación públicos galegos e míticos, neste caso, ademais do En Xogo, por conta que nos trae, toda a programación da Radio Galega, que é unha maravilla. Teño un amigo que me chama mítico polo Galicia en Goles, pero que na nota de prensa da corporación esta temporada falan do Galicia en Goles mítico, así que vai en consonancia co que di a xente na rúa, non? Que novidades temos? Bueno, empezamos a nova programación da Radio Galega mañá. Non sei exactamente para leva moito, moito, de 3 a 4 da tarde toda a información do que pasa. Bueno, que sei que estou falando por riba eu, pero non pasa nada. Xente que estades no chat, xente que vos gusta o En Xogo, podedes comentar tamén por aquí as preguntas, vale? Todas as preguntas das que estamos falando do En Xogo, podedes comentar por aquí, tanto a do Depor, como a do Lugo, como a da Segunda Federación, vale? Agora ás 11 da noite comentarios. está preparada a primeira da semana porque de domingo a xoves. E logo na fin de semana o Galicia en Goles, os venres ás 8:30, os sábados ás 3 da tarde e os domingos empezamos ás 12. Os domingos paramos de 2 a 3 para santar. De 12 a 11, Galicia en Goles. Que sería do fútbol galego sen o Galicia en Goles, sen esas radios que a xente leva aos campos, que sería? Pues non sería o mesmo, evidentemente. Sí, difícil de imaginar, a verdade. Estamos xa tan acostumados a escoitar na radio cos carruseis e demais, que sería moi difícil de imaginar, eu penso. Sí, que ademais, Xoán... Antes levabas a radio coa antena, lembrades, non? Tanto. Pois en día levas o móvil e xa está, é moito máis fácil. Eu entrei no Galicia en Goles. Entrei no Galicia en Goles Instagram, para promocionar o TikTok, Twitch. se queres, todo. Entrei desde o móvil xa, porque iso xa é, vamos. Vai permanecer sempre. Mantense dende que naceu por Radio Galega en 1985 e continúa temporada tras temporada. Somos a referencia, afortunadamente, do deporte galego, non só do fútbol, e onde hai un equipo galego, ali estamos nós para contalo e para trasladalo, e ademais con cada vez máis programación. Octavio, durante a fin de semana son máis de 22 ou 23 horas as que emitimos de retransmisións deportivas, que é moitísimo. Eu lembro, non sei se vos tamén, de ir, bueno, sendo máis novos, non? Os partidos de fútbol, campos de terceira, e incluso na megafonía dos campos. Ahora sí. Que tal agora? Decídeme vos, vale, decídeme vos como vai o tema, porque estamos facendo probas, é a primeira vez. Se vos escoitades ben o plató, perfecto, porque senón eu tamén o escoito moitísimo, moi alto aquí. Que tal vai así? Foron cambiando porque hai un partido ás 4, outro ás 6, outro ás 8, pero o bo que ten o fútbol regional é que che permite pois estar pendente de todos os partidos. Cantos aficionados ao fútbol pérdense porque non hai unificación? Xa sí, vale, perfecto. Sí, ademais a xente que encanta. Cando eu na última jornada de Liga que estamos non podo seguir no Galicia en Goles, sei que anda a xente preguntando polo chat, non podo seguir no Galicia en Goles porque agora vou traballar todo o domingo. Cantos goles de Mosqui cantou Galicia en Goles? Claro. Gracias, Octavio. Gracias. Pois eu creo que cantaron poucos, pero que sí cantaron cando xogaba en terceira, fíxate. É que non é... E logo cando dirixías o Vilalbés. E despois cando dirixía o Vilalbés ou o Lalín, pero, a ver, é difícil empezar algo, pero moito máis difícil é mantelo. Estos clásicos a min encantan, sempre che teñen informado e chegan a todo o mundo, equipos moi humildes, opinións de adestradores de galegos. Todos teñen voz e presenza. Este verán pasou unha cosa moi curiosa, nun torneo de verán, creo que foi en Portonovo, non recordo agora o campo, pero había penaltis para a Diocesana do Trofeo e transmitiron os penaltis polos altofalantes, ata que o árbitro mandou callar. Mandou para aí que non se pode. Pero se iban polo terceiro penalti de cada equipo. Entón a xente estaba escoitando os penaltis de Gonzalo Alonso na Radio Galega e clásico. Que pouco sentido do espectáculo, árbitro. Ai, MJ, que estás aí. Un bico, MJ. Pois igual que o En Xogo, que somos, bueno, pois iso, abandeirados, irmáns, evidentemente. Sí, nacimos xuntos. Bueno, pois o servicio do fútbol galego, que para o que estamos neste caso, os programas de fútbol, e por suposto, todos os demais deportes, porque nos ocupamos de todo. Hai xente que di, non, é que só fútbol, ni moitísimo menos. As retransmisións que se fan na radio e na tele de fútbol e de outros deportes galegos. Nos viaxaremos de novo, agora que volvemos a unha bella normalidade, non? E que podemos viaxar. Bueno, boas noites a toda a xente que está entrando, benvidos a emisión, a primeira en Xoguich,
en conexión ca Televisión de Galicia, vale? Estivemos xa no Enxogo, imos entrar outra vez ao final, vale? Afortunadamente podemos retomar a bella normalidade. Falaremos do Pontevedra, que sei que Orei Fabiano está preguntando, pero non vin o gol, porque non vin o gol, porque estábamos aquí a tope con isto e non vin o gol nin do Pontevedra nin do Compos. Así que despois comentaremos, veremos os vídeos da segunda federación. Eu creo que para o malo copian absolutamente todo. O Pontevedra empatou 1-1 co Compos. Agora mesmo queres entrevistar a un xogador Inxovic, da categoría buenísimo, máis Inxovic, baixa e tes que pasar por un xefe de prensa. Un xogador de terceira regional non entrevistas con tanta facilidade agora. agora. Que comer os xefes de prensa. Bueno, sí, un xogador de terceira regional tampouco é tan difícil de entrevistar. Maravilloso, non? O sea, a ver, dan facilidades. O sea, por exemplo, que exagerado. Javi Torres, o noso locutor do Deportivo, estaba transmitindo o partido e contou como chegou un socio que lle dixo, non, este é o meu asento, é a miña cadeira. E Javi, non, a mí mandaronme estar aquí. Pois quería ese socio votar a Javi Torres, claro, non están afitos en Tudela a que cheguen 6 empresarios de radio. Non sabía o socio tudelano con quen se metía. O Depor gañou Pallares 0-1. Seguro que o sabes. Pa que preguntes, seguro que o sabes. Gañou 0-1. Sí. Gol no minuto 6 ou así, moi pronto. Hoxe o audio que tivemos algún problema para escoitar despois a Borja Jiménez, fixemos aí un pouco de maxia para poder escoitarlo, grazas en parte a él, a Javi. Dijo Chueu. Bueno, Xan, pois moitísimas grazas pola tua pregunta. Estaremos atentísimos a como se desenvolva a temporada. El Copina no Pontevedra non será como en Remor no Celta ou xa sentou cabeza. Un nivel de acerto espectacular. Ese é buenísimo. Unha fidelidade absoluta dos ointes, así que, pois iso a seguir. Pois encantado de que pudésemos ofrecer aquí a audiencia do Enxogo as nosas ofertas deportivas que empezamos mañá con unha programación da Radio Galega. Excelente, Xoan, moitísimas grazas. Moi boas noites. Nada, xa sabedes, todos os enxogueiros e todos os espectadores tamén da Televisión de Galicia, como sempre estaredes tamén fantásticamente informados da Radio Galega, por suposto, entre outras moitas cousas, do fútbol galego, que é do que falamos agora. Veña, vamos co fútbol galego. Temos un problema co fútbol galego, rapaces, é que non podemos votar a emisión do Enxogo mentre se está votando a primeira federación. Xa o sei, a vida é dura como o cañoto de verdura. Eu sempre o digo, pero é o que hai. Un saúdo David Talento dende Santiago, para ti tamén. Así que imos ir comentando un pouco, vale, como foron os partidos da primeira federación. Eu teño por aquí previsualizado o Enxogo e cando vayan ca segunda federación, pois meterémolo, vale, outra vez. É unha pena, eu xa o sei. A mí tamén me gustaría poder comentalo todo con vos, pero non é posible. Ao mellor, espera, igual podemos ver a... Bueno, non, igual ir cos partidos, senón, cando poñan a clasificación e os resultados, viva Arzúa aí, Bicoca, moi ben, viva Arzúa. Cando vayan cos resultados e a clasificación, podemos facer a 13-14. Pero de momento, vamos ir falando un pouco deste tema. Aí está. Vamos ir falando un pouco, a ver, desta xentiña, do Depor do Celta B do Racing de Ferrol. Venga. Vale, que está Gustavo Varela agora mesmo. Que pensades de Gustavo Varela? O sea, que pensades de Gustavo Varela? Que ese tío é... O sea, é como Deus. Dígolo en serio. É unha pasada. Eu quero mostrarvos un vídeo que vos mostraré en próximos Enxoguits de él facendo retransmisión de 5 partidos á vez. O sea, é unha barbaridade o que fai ese home. É unha barbaridade. Mira, vamos ver os resultados. Espera. De Santander 0, aí temos os resultados. Internacional 1, Zamora 1, Rayo Majadahonda 2, Calahorra 1, os resultados vemos. Sociedade Deportiva Logroñés 0, vemos os resultados. San Sebastián de los Reyes 0 e Athletic B 2, Racing 2. Moi ben. Aí vemos os resultados. Bueno, o primeiro, agora xa moito sobre as imaxes desta categoría. Vai nos explicar. Van no fondo dunha portería, porque outras van na posición de tribuna. Bueno, como ben saberedes, houve unha venta centralizada de dereitos desta categoría. Maldita venta centralizada. O posuidor dos dereitos o que vai situando as cámaras que nos mandamos aos campos onde pois eles consideran oportuno. Neste caso, no partido do Tudelano Deportivo, dende logo non foi a mellor perspectiva da que poder sacar conclusións do encontro. Xa. Ala, acabouse, hasta aí. Xa está, non podemos ver nada máis. Mentre están votando o resumo do Deportivo. Bueno, eu sei que vos estivestes seguramente vendo o Depor, non? Habería peña que estivo vendo o Depor ou tal. A ver se teño por aquí algunha foto do Depor a todo isto. Sí. Bueno, pois contádeme un pouco vos a min, que estades aí. Eu non vin o Depor, vin que gañara 0-1, que marcara la Peña no minuto 7
e que está aí, jová, porque a verdade é que está facendo un inicio de temporada, decía outro día Borja Jiménez que non había que poñerse eufóricos, porque claro, pode empezar o equipo gañando 3 partidos seguidos e despois virse abaixo, pero bueno, a ver, nunca se sabe, quero dicir, eu confío nos equipos galegos sempre, sempre, está dicindo Pallares, está empezando bastante ben, a verdade é que sí, está empezando bastante ben, non hai queixa ningunha, bueno, que queixa vai, a ver se vai ganando, de que vos ides queixar. A verdade é que as imaxes dun xogo, a cámara detrás da portería, vendo a rede, é un pouco duro de ver, tamén, Sí, sí. Pero é o que hai, o sea, é o que decía Gus, non podemos facer outra cousa, é o que hai, non temos os dereitos, eles din onde se pon a cámara ponse aí e xa está, acabouse, é que non hai máis volta de folla con esa situación, non hai nada máis que facerlle. O Deportivo eso, que gañou é que está líder desta categoría con 6 puntillos empatado co Rayo Majadahonda e co Real Unión de Irún, que teñen os 6 puntos. Vai ser unha categoría ollo, vai ser unha categoría, ollo, está o Land Rover aí conectado tamén, claro que sí, o Land Rover aí conectado. A ver se algún día teremos a xente do Land Rover. Encantaría ter tamén a xente que fai as redes sociais do Land Rover, aquí, o Twitch dun xogo. Encantaría, obviamente, traer a Roberto ou a Eva, estaría super chulo tamén. Está preguntando Itz María, sabes se lle deron os dereitos de emisión a TVG para emitir os partidos da segunda B? Pois deronlle. O sea, teñen os dereitos da segunda federación e da terceira federación. Da primeira non. Da segunda e da terceira federación vémola. Agora mesmo están falando xa do resumo do Atleti de Bilbao co Racing de Ferrol, que creo que... pois mira, fonde listo e non puxen foto do Racing de Ferrol. Perdoademe a vida, xente de Ferrol. Perdoademe a vida. Olvideime de poñer unha foto vosa. Do Racing de Ferrol en Lezama. Ainda por riba. Vou a buscar, pero vamos. Vou a buscar ahora mismo, para que non me digades nada, O sea, por favor, por favor. Non quero que me digades nada sobre que non puxo unha foto do Racing de Ferrol. Ferrol, vamos buscar por aí. Non vai a ser, Me cago. Os partidos de terceira se van dar por Twitch? Pois non o sei, haberá que ir mirando como van as cousas, teremos que ir pouquiño a pouco. A ver, isto xa sabedes como é. Estamos probando hoxe co Twitch. Eu creo que para o primeiro día estivo moi guai, está ben. O que sí, a dinámica da primeira federación vai ser sempre así. Eu quero que isto que o teñades claro, porque mentres non teñamos os dereitos do resto da primeira federación, que de momento todo indica que non van ser, pois eso, é o que hai. É o que hai. É o que hai. Sinto moitísimo, pero vai ser así. Vamos a ver que máis hai. Está bastante ben. Bueno, si, nós intentámoslo facer o mellor posible. Bueno, están botando aí o penalti que transformou, creo que foi Joselu, non? No minuto... Bueno, que non me lo dixen, claro. O Racing de Ferrol empatou 2-2 en Lezama co Atleti de Bilbao, marcou John Cabo e Artolá para o Atleti B, e o Racing de Ferrol marcaron John García e Joselu de penalti no minuto 76. O Racing, bueno, pois que ten... na clasificación un puntiño, porque a semana pasada sabedes que perdeu ao final do partido, no minuto 90 e pico, perdeu, así que o equipo de Cristóbal Parralo está agora mesmo 12º con un puntiño. E aí andamos, pouquiño a pouco. Ese croma vermello é máis soso que un bocata de yogur. O croma é verde, o que pasa é que o fondo é vermello. É boísimo ese. Ai, Dios. De verdad, morro de risa, con vos, morro de risa. De verdad. E por último están casi imaxes do Celta B, que empatou 0-0 co Badaxoz en Barreiro. Nada, un partido... A verdad, queredes que vos diga a verdad? Non o vin, porque é que estuve tan agobiado preparando isto, tan agobiado co señor en xogo, que partido apaixoante, o señor en xogo, sí, apaixoante, verdad, 0-0, sen ocasións. Creo que estivo cerca de marcar o Celta B, no primeiro tempo, porque estuve escoitando a Roberto Carlos na Radio Galega e dicía que estaba aí a cousiña. Entonces, bueno, aí debía andar. Os partidos da primeira federación, Itz María, pois hai que pagar. Nós queríamos dar así pola cara, pero non puido ser. Eu sinto moitísimo. É así. Como vexo o Depor? Vexo que ten un equipazo. O sea, eu creo que o Depor ten un equipazo, eu creo que o Depor vai
vai estar aí arriba, vamos, segurísimo, segurísimo. Fran sortea o primeiro queixo da noite. Non o digo de broma, non o digo de broma. Vou sortear queixo, se funciona, se isto funciona, tal, pim pam, vou rematar por sortear algún que outro queixo de Arzúa. De verdad. Palabra de Arzuán. Aí está. Dijo eu, aí está. Pois eu fui a barreira e non me dormiu. Debe ser o licor café que tomei antes. Seguramente. Seguramente foi o licor café que tomaches antes. Pode ser. Pode ser. Pero digo-vos de verdad que vou intentar sortear algún queixo, traelo e sortealo para a xente que está... Pero claro, xa sabedes como é iso. Teño que andar con 1000 historias. Non me des moitísimas voltas porque senón xa sei como se pon o conto. Van a empezar xa prontísimo ca segunda federación, así que, nada. Falando do Celta B, un puntiño tamén, 19º clasificado, hai moitísimos equipos desde o Racing de Ferrol, que é 12º, ata o Celta B, que é 19º, teñen todos un punto, excepto o Tudelano que ten 0, o sea, xa puntuaron todos os equipos excepto o Tudelano. Vamos conectar de novo co Enxogo, porque xa están coa clasificación. Aí está. Unha vitoria para Talavera, Racing de Santander e Sanse, con 2 empates a Sociedade Deportiva Logroñés, un empate para todos eses equipos. E agora xa podemos ver o resto. Calahorra, Extremadura, Cultural, Valladolid B e Celta B. Manu Casal, dice María. Manu Casal, do Arzúa. Molaba traerlo un día, E agora saltamos da primeira a segunda federación, vamos, que tamén é unha categoría nova e que temos que ir coñecendo pouco a pouco. Imos primeiro cos resultados. Veña. Arousa 1, Arenteiro 0, Pontevedra 1, Compostela 1, Langreo 3, Bergantiños 0, Navalcarnero 2, Pontevedra 1, Compostela 1, Llanera 0, e o Pontevedra seica moi ben. 2, Marino 1, Salamanca 1, Móstoles 0, Unión Adarve 4, Gimnástica Segoviana 1, e Ceares 0, Leganés B 2. Primeira xornada na que había 2 derbis galegos, compre principiar polos 2, sobre todo por este encontro, xa só vendo os escudos, decatámonos da importancia que tiña este enfrontamento. En Pasarón, un escenario mítico, 2 equipos pois co nome do Pontevedra e da Sociedade Deportiva Compostela. Ademais, un verán no que houbo trasvase de xogadores dun equipo a outro, Brais Abelenda e Soto xogando coa camisola do Pontevedra, e un Pontevedra que se adiantou con este remate de cabeza de Charles. Que importante vai a ser para o Pontevedra, a chega goleadora, mantén os seus 2 dianteiros, aínda que hoxe non xogou Rufo, pero Charles Rufo nesta categoría teñen que... Home, que na segunda federación ten que ser un animalado ese dianteiro, Sí, a ver, decía... Charles e Rufo. Que o ano pasado non daban congeniados xuntos, non? Pero eu creo que este ano poden facelo, porque creo que xa levan un ano xuntos e se pode facer eso, non? Aí estamos vendo, o novo proxecto da Sociedade Deportiva Compostela non funcionou demasiado ben na primeira metade, de feito Rodri tivo que facer 2 modificacións para a segunda parte, e este o gol anulado a Javi Rey. A ver, que non o vin eu eso. Dende esta perspectiva, se estaba ou non en posición de fora de xogo, aí o mellor situado era o árbitro asistente, que un pouco no límite, non? Parece. Javi Rey. E na segunda metade, aí está do Compostela, o gol de Compos de Vero Boquete. Unha das novidades e o gol marcado Pablo por Durán. Pablo Durán, que é un xogador segundo ano senior, o ano pasado segundo ano, é foi o seu verdad. primeiro ano en categoría senior, e o ano pasado estaba non en terceira división, estaba xogando na Preferente, no grupo sur de Preferente, no Porriño. Pois xa vedes que tamén hai soños que se cumpren. Que burrada, Que burrada, Pablo Durán, de pasar da Preferente Sur a xogar no Compos en Pasarón. O final, empate a 1 en Pasarón. Escoitamos os pasada. adestradores. Si tú no acabas rematando el partido, los partidos tienen momentos para los equipos. Al final empieza la segunda parte, empezamos muy imprecisos con balón, nos hacen un gol en un error en cadena y a partir de ahí el equipo se muestra un poco más nervioso. El último tramo de partido, bueno, pues hemos vuelto a tener la pelota, hemos vuelto a estar allí, pero ya estos partidos de inicio de temporada, minuto 90, minuto 80, se van haciendo largos, las piernas empiezan a pesar. Hablé con el cuerpo técnico, decidimos hacer un cambio y por suerte, pues mira, uno de los jugadores que mandamos a una banda centró y el otro la remató. Otro día evidentemente lo haré y a lo mejor en vez de mejorar empeora, ¿no? O sea, el mérito es de los futbolistas, siempre lo digo, que son los que están en el campo y son los que toman las decisiones. Veña, vamos ca promo. Que partido hai pa semana, xente? Que partido hai pa semana? E axamos o Vero Boquete. Vamos, selar o Vero Boquete, que estivo hoxe aquí no Enxogo.
Vero Boquete. Vamos. Coller confianza. Asentar o proxecto. Con Rodri Veiga á fronte. Vamos aí. S de Compostela, C de Palencia. O domingo 12 ás 5 da tarde na G2 e na web da CRTVG. Veremos para a vindeira fin de semana outro derbi galego que se xogou no campo da Lomba entre o Arousa e o Arenteiro, a estrea dos dous equipos na categoría. O ano pasado, neste mesmo campo, enfrontáronse tamén na mesma xornada. É verdad, e gañou 0-1 o Arenteiro. Daquela gañara o Arenteiro por 0-1. Aí está. Esta volta gañou o Arousa. Non me falla a memoria. Ese remate de Pedro García. Non me falla a memoria. Ainda que ian todos a abrazar máis a Robert que outra cousa, o que toca é Pedro García e aí eu creo que non chega a tocar ninguén máis e acaba a bola no fondo da rede. Un partido no que, sobre todo, houbo oportunidades na segunda metade. Vemos ese centro de Robert que estivo moi bulideiro, a bola que saca en defensa o equipo do Arenteiro e, pouco a pouco, conforme foron pasando os minutos, comezou a presionar o Arenteiro que se foi botando sobre a porta de Alex Cobo e, sobre todo, dispuxo de dúas grandes oportunidades. A primeira, esta de Jonathan Magisano. A reta final foi do Arenteiro. Sí. Entrou Estive vendo un cacho, Magisano na segunda este sí. metade e a pique se estivo de facer o gol do Por empate neste remate estes os que focos foi da o Pau. da Lomba hai que mirar de darlles unha volta, mima, porque están os pobres. Sobrido. Oportunidade clarísima Mima. a prol do Arenteiro que acariñou levar un punto do campo da Lomba. Ao final, os tres foron para o Arousa. Hai que darlle. Boas, Pusquis Celta, benvido ao stream do Enxowich. Outra, vamos con outra promo. Vamos con outra promo de estrea. Vamos con toda a ilusión. Yo. Vamos, seguir crecendo. Arenteiro, Unión Popular de Langreo, o domingo 12 ás 12 da mañá, na G2 e na web da CRTVG. Espectacular. Con goleada diante do Bergantiños, aí temos non o sei, Jengibre Ginger, os partidos que se graban da terceira, que non se ve Arzúa, non o sei, é que eso depende das cámaras que teñamos disponibles cada fin de semana, non o sei, de verdad. Aquí hubo Cristo neste partido, vamos ir pouco a pouco porque aquí hubo problemas neste partido. Esta xogada é a que marcou o partido e o que alporizou o corpo técnico do Bergantiños. Despois escoitaremos a Lemos porque era o minuto 30, no 25 amonestaran a Iago Parga e no 30 ensinaronlle o segundo cartón amarelo. E antes do descanso, bueno, gol tamén hai que aplaudilo. Un golazo espectacular. Golazo. É un golazo. Vaya golazo. Vaya golazo. Juan López, xogador asturiano, pero que se formou. Gustavo é un crack, é que é un fenómeno. É que Gus é... Por xuvenil, creo que estiveron a temporada no Negreira. É un fenómeno. Bueno, pois incluso con 10 o Bergantiños presionou a portería do Langreo, aí vimos a Escobar, outra das fichaxes. Como sabes, son gusvarelista. Gusvarelistas somos todos aquí. Neste stream, neste Twitch, ou sodes gusvaleristas, ou aquí, non sinto moito para non te descabido. O sea, neste stream hai que ser gusvalerista. Eso é así. Hai que facer camisetas de gusvalerismo. Facemos camisetas de gusvalerismo e aparece un día aquí coa camiseta, o sea, camisolas de gusvarelismo e levamos aos do plató. O sea, sería increíble, señor Enxogo, sería increíble. El resultado, que es inamovible y que hay que felicitar al Langreo por los 3 puntos. Marcou a San Marino. Yo creo que se vio en el terreno de juego y que el señor... Tamén, pero é que ti miraos tamén, claro, Pablete, claro. No, me da la sensación ti miraoísta. Todos somos tamén ti miraoístas. Sé que estas cosas pasan en el fútbol. Obviamente, pero é que o de Gus... Acostumbrándose y el colegiado es un chico joven que es inteligente. Sabe bien cómo manejar los partidos, sobre todo como local. Yo ya lo sabía y ya lo comprobé. Hai
Lemos. Acabamos o repaso Lemos. coa derrota do Coruxo no campo do Palencia. Bueno, Lemos. chamámoslle Palencia, Mima. que ten un nome moito máis largo non e é o complexo. Palencia tradicional. Non é o Son Palencia. símbolo a simplificar chamándolle Palencia. Ademais xoga no campo de la Balastera, ou sexa que aí o Pero o identificamos. nome é Palencia Cristo Atlético. Palencia Cristo Atlético. Un Coruxo que xogou ben, adiantouse no marcador gracias a unha acción de tiraliñas na que participa Garci, o que mete o centro e Crespo e acaba rematando. O gol tiña que ser de Silva. Grandis, que María, veña eu son por remate, cañotista, obviamente. e acabou rematando Obviamente, na hai que ser súa tamén propia portería cañotista. Gallego. Pero no último minuto da primeira metade... Este é boísimo, Cada vez que miro o escudo Bergan sempre penso que é Calcadiño do Numancia. É verdad. É verdad, é verdad. Eso é verdad, eso é verdad. Estaba aí É un pouco así, é verdad. Profesional, marcou 17 goles na terceira división e este ano xoga en segunda federación. Esta é boísima. Cañotas, Gustavo sabe máis de fútbol ou de Treñas. Teño as miñas dúbidas que va, sabe máis de fútbol, en serio, o sea... O que sabe ese home de fútbol é que eu non coñezo a ninguén que saiba tanto de fútbol como ele. De verdade, Eu creo que é o xornalista deportivo que máis sabe de fútbol e acabaría marcando o definitivo que eu coñezo, 2-1 vamos. con este outro remate do seu dianteiro. De longo. Alfredo Sualdea, que poñía Cañotismo versus varelismo. 2-1. Cañotismo, Un varelismo. equipo con experiencia, con moitos anos na categoría de bronce do fútbol español, que non comezou demasiado ben diante dun equipo que chega novo a esta categoría, acabou perdendo por 2 goles. Bueno, imos entrar en 3 minutos, en 2 minutos, outra vez non xogo. Outra vez non xogo. Un saque a favor nuestro de portería y siendo la última jugada. Entonces, bueno, yo creo que eso cambia mucho el escenario del partido. Es cierto que nosotros... Pois non sei se ten o título de adestrador Gustavo. Están preguntando aquí se ten o título de adestrador. Uno para uno que no nos beneficiaron y se convirtió el partido en un ida y vuelta que con el 1-1 Palencia en casa apretando, pues bueno, pues se podía prever que podía pasarlo. Buah, está bueno decir, ten que cambiar de peinado. Sí. Hai outra promo, chavales, vamos, chavalas, outra promo. Vamos, sobre o Coruxo. Papapam. No Bao comeza todo. Seguir as caras novas. Dios, que golazo, que era mano justo, sí, non? Ah, no. Sí. O principio marca. Sí, va, el GZ, que vou caer eu nesa, vou caer, sí, ya estiven listo, Ai, Dios. Partidos temos para vindir a fin de semana. 4 equipos galegos xogan na casa e os 4 verémolos na segunda canle da televisión de Galicia. Imos ver como está a xogamos 4 na casa. Precisamente, aí está. O vindeiro rival do Coruxo é o equipo que encabeza a táboa clasificatoria con 3 puntos e ademais gañou por 4-1 na primeira xornada. Adar, Belangreo, Navalcarnero, Leganés B, Palencia, Ollo Poderío madrileño, Avilés, Arousa e Salamanca gañaron o seu partido. Soubo un empate o Pontevedra Compostela e sen puntuar o resto de equipos: Coruxo, Marino, Arenteiro, Móstoles, Llanera, Ceares, Gimnástica Segoviana e Bergantiños. E tamén traemos pois un apuntamento, non houbo terceira federación, como dicía Óscar, pero sí se xogou a final da Copa Federación do sector galego. E aí xogaban a 2 equipos que van a militar nesa terceira federación, que son o Alondras... Vamos ver o resumo. Imos ver as imaxes, o Alondras e os Somozas. Alondras, por 1-0 nun partido que se decidiu na prórroga. Minuto 3 da segunda parte da prórroga, é dicir, minuto 108 de partido, e Jesús Varela, que é un dos veteranos, aínda ten folgos para facer iso. O Bergan de pecha cancelas estará triste, Gustavo. Pois non sei, é verdad. Foise coa dereita e acabou marcando coa perna esquerda. Pois irá o sector nacional nesta Copa Federación un equipo como é o Alondras, que aí leva bueno, por moi ben. Claro que sí, merecidísimo. De prestixio, sí señor. E lle permite xogar a Copa do Rei, me parece, non? Veña, aquí imos entrar no xogo e despedir o stream, pero volvemos a semana que ven. Cando o desconecte do xogo, despedirei o stream e volvemos a semana que ven. Cuidado. Os millores que entren na primeira división. É que este ano da Copa está complicado porque hai equipos de preferente que se meten porque se xogou unha fase previa
cada que además, coa reestructuración que houve de todas as categorías, agora mesmo saberse todo iso é un pouco complicado, sobre todo cando aínda estás con eses coletazos da Fórmula 1 do mar, como claro, tú. Claro. A pesar diso, o repaso espectacular, como sempre, o fútbol galego. Iremos mirando e a ver se as cousas en Primeira Federación, pois... A ver se limamos as perezas. A ver que pasa. E ademais, a partir da vindeira fin de semana, bueno, pois xa empeza tamén a terceira federación, é dicir, cada vez máis cousas. Vamos ter moito material. Vamos ter moito material agora, a partir de agora. Gustavo. A vos. Ainda que agora xa temos máis territorios como territorio Twitch, que, como sabedes, hoxe estreamos co grandísimo Fran Cañotas, que desde as 10 menos cuarto estivo aí con Vero Boquete. Queremos volver a falar con él, con esa, bueno, tal y como él anunciaba, de interactuar con nós, con esas preguntas que facía. Así que, Fran, que nos contas? Bueno, a verdade é que houve moita interacción, sobre todo a través do Twitch. No Twitter un pouquiño menos, quero animar a xente que é moi de Twitter, que é dos tradicionais do Twitter do Enxogo, a que continúen respondendo, ainda que hai moita xente que se mudou xa directamente ao Twitch, Óscar Benito. E a resposta que máis me gustou, o que máis me gustou de todo o que dixeron, foi un tío que dixo que Luis Timiraos cambi o peinado dunha vez. Luis Timiraos, a xente está falando, o poder popular está sobre ti, tes que cambiar o peinado, é así, bueno, deixando as bromas aparte, con respecto ao Lugo, que falábamos sobre o destacado inicio de Gerard Valentín, decíanos Pupau, con máis regularidade, sen dúbida, é doutra categoría. Alejandro que nos dicía, xa ten 28 anos e só sabe correr. Cando fichara o Depor do Nástic tamén xogaba así, e xa se veu que non daba moito nivel para a primeira. Bueno, é o que pensa Alejandro, que ten unha foto de avatar do Deportivo. Bueno, sobre o Deportivo, obviamente, ilusión este proxecto. Credes que vai ser posible que gañe esa primeira federación ou que este loitando por ascender? Bueno, respostas de todos os tipos. Miguel que nos di, calma, queda moitísima liga. Cris e Miguel que nos di, eu creo que sí, vese outro equipo comparado co do ano pasado, é máis ilusión e compromiso, pero, como din nas orquestas, aínda é cedo. Aínda é cedo para analizar. Óscar Fernández que nos di, claro que sí, esta temporada fixes unha plantilla con xogadores que teñen experiencia na categoría e unido cos xogadores da canteira farán do Depor un equipo máis forte para conquerir o gran obxectivo do ascenso e que Riazor sexa unha festa cada fin de semana. Forza Depor. A tropa da tralla, quédome con que non me defraude, que xa é moito visto os anos que nos está regalando o Deportivo últimamente. Andrés, a afición do Deportivo sempre ten a ilusión, pero eu voto de menos ver os partidos na televisión de Galicia. Pásache como a min, Andrés, a min tamén, eu tamén voto moito de menos velos, pero bueno, é así. Sobre a segunda federación preguntamos, a cal dos 6 equipos galegos vedes con máis opcións nesta liga? Hai moita xente que xa estaba dicindo, ves a Gustavo Varela un pouco triste pola derrota do Bergantiño. Estaban soltando por aquí moitas desas, Gustavo Varela. Ti dirás, non sei se sigues no plató, pero ti dirás. Con máis opcións dinos a Chachoneta ou Pontevedra, pero eu creo que o Arousa vai rendir por riba do nivel que se espera. O Composela, dinos Tamara, sempre. Daniel Monteagudo, un clásico do Enxogo, di, o noso Pontevedra ten moitos mimbres para volver donde temos que estar. A conexión Romai a Belenda vai nos dar grandes tardes. Jorge de la Torre, aínda é cedo para sacar conclusións. O Gallá, algún quede campeón e que se salven todos. Michel Michael Vigo, Pontevedra e Coruxo. E oxalá que Compos. La Chusa Tepinxo que nos di, esperemos que non decepcione o Pontevedra e sexa candidato xunto ao Compostela. Como vedes, hai opcións para todos os gustos, claro, porque dependendo do equipo que eres, tiras un pouquiño máis ou menos. O caso é que eu creo que o experimento de mesturar o plató do Enxogo co Twitch do Enxoguich ata agora saliu bastante ben, Óscar Benito. Non sei que che pareceu a ti. Eu sabía que ia sair ben porque temos aí pois a un auténtico crack como este, así que pois ia sair ben seguro, e coa convidada que tiveches hoxe, pois aí maravilloso. Maravilloso. Xogueiros pois que van a interactuar contigo, pero vamos, sempre todos os domingos, iso sabes ti. Que tedes que saber no plató que xa me dixeron que teño que sortear queixos de Arzúa, Se lévanme barrenando con que teño que sortear queixos de Arzúa e que hai que facer camisolas, e xa vos lo digo aquí, de Gustavo Varelismo. Gustavo Varelismo en B, Hai que facer unhas camisolas para todos. Pois xa sabes, ti vai argallando que o que mandas dese tipo de cousas, que ao que mellor decisións vas tomar. Seguramente sí, somos o máis espabilado de todos, tens razón. Moitísimas grazas, Fran. A vos. Un placer, estamos encantados de que esteas connosco, e nada, pois todos os domingos pendentes dese Twitch do Enxogo. Grazas, Fran. Xa sabedes que o placer é meu. Ata a semana que ven.
Ata a semana que ven, e bueno, pois nos agardamos que o experimento que comezou hoxe e que terá continuidade ao longo da semana, pois esa, sobre todo, do vos agrado, que para iso o facemos, por suposto, con todo o agarimo. Pois aí está. Bueno, pois agora chegou o momento de Bueno, fútbol profesional, neste caso, pois, e nós temos que deixalo, porque van ca primeira e a segunda división. Ala, vamos quitar isto. Van ca primeira e ca segunda división, e nós, evidentemente, non podemos votar a primeira e a segunda división porque tampouco temos os dereitos para o Twitch, só poden pasar pola televisión, pero eu emprazo vos, obviamente, xa que estivestes aquí, que vos gustou, a xente que non nos siga, que se suscriba ao canal, que continue vendo os retos do Diego Choeo, que continue vendo apuntamentos no lusófono, que vexe o Enxogo, o Enxowitz, que seguramente vai medrando isto e que tenemos máis cousas, probablemente este ano. Unha vez que arranca isto xa tiramos a porta do Twitch, da Televisión de Galicia, da CRTVG, e agora vamos ir xa en grande, pa diante. Isto vai ser espectacular. E agora que? Agora o que tedes que facer é ir ao sofá, ou se estades na casa ou no ordenador, tedes o link para poder ver o Enxogo na casa, o que queda de Enxogo, e ver a primeira división. De verdad, moitísimas gracias, eu pasei moi ben, espero que sexan todos así, e pasalo de maravilla. Grazas por interactuar tantísimo. Bicos a todas, a todos. Foi un auténtico placer. Ala, veña, vémonos. Bicos enormes, chao. Todos po sofá ver o Enxogo, a primeira e a segunda división. Veña, vémonos. Chao, chao. Saúdos, que están dicindo a xente. Hasta a próxima, un placer. Adiós, adiós. Veña, moitas gracias. Voume desconectar e mirad que bonito ides ver. Chao, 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 chao. Bicos enormes.